E coñecemos agora un pouco máis da historia de Raiolas, que cumpre 25 anos. Este venres celebráronse en Lugo os 25 anos de Raiolas, 25 anos dunha entidade que naceu ao abeiro de varias familias que buscaban crear un apoio estrutural para as persoas con autismo. Hoxe contan cun 100 de usuarios, pero aínda teñen moito que reclamar. Necesitamos técnicos, necesitamos psicólogos, necesitamos terapeutas, etcétera, etcétera. O centro este que temos principal, pois xa se nos queda pequeno, é dicir que necesitaríamos incluso ter un espacio máis grande para poder desempeñar ben todas esas actividades. Por outra parte, pois temos un centro de día para xente maior de edad, que sería o cubrir unha seguinte fase. Bueno, temos que estar cobrindo estas dúas infraestructuras. Tamén demandan maior interese da sociedade en entender mínimamente que é o trastorno do espectro autista. Gente que antes pasaba desapercibida, pues hoy se está diagnosticando con TEA. También es cierto que los diagnósticos se veían dificultados por otras comorbilidades que estaban dificultando este diagnóstico, como por ejemplo pues otro tipo de trastornos como TEA o altas capacidades. Por eso hoy en día hay mucha más gente con TEA. Se estima que un nacimiento de cada 48 va a ser una persona con TEA. Reivindican unha oportunidade para as persoas con TEA que suporía un beneficio para a sociedade. Demostrar o que sí son capaces de facer pois en áreas de tecnoloxía, de deseño, áreas artísticas, informáticas, as ciencias no seu amplo abanico, pódese demostrar que poden facer os traballos, desenvolvelos moito mellor en moitos casos cos neurotípicos. Entón, creo que hai que darlles esa oportunidade e non poñerlles o freo na entrevista persoal.